A Compostela Aberta leva moito tempo preocupándolle o tema do turismo, do turismo sen control, ou dos problemas da saturación turística na cidade, non é un tema novo, vímolo este verán de maneira máis chamativa porque efectivamente despois da pandemia, cando volveu a mobilidade, digamos, recuperaron todas ou a meirande parte dos aforos e se suspenderon as restricións, atopamos unha cidade en verán que realmente, bueno, é unha fotografía bastante preocupante, non? E as imaxes son e foron moi visibles en moitos aspectos. Moitas rúas da cidade histórica e dos accesos do camiño ateigadas de xente, de turistas, saturadas moitas das rúas. Dende o punto de vista da mobilidade, como ben sabedes, tamén houbo grandes colapsos, houbo moita circulación de coches buscando zonas de aparcamento, parkings pechados, moitas rúas con lixo. Vimos tamén durante todo este proceso pois unha sensación para a veciñanza, non, de que partes da cidade xa non nos pertencían da mesma maneira e nos sentimos un tanto expulsadas, non? Durante eses meses eu penso que esa sensación aínda continúa, non? Na medida en que houbo e segue habendo unha gran cantidade de fluxo turístico, tanto de peregrinos como de turistas, eu creo que este está sendo un tema moi importante do que hai que falar, non? E hai que falar claramente e utilizando, bueno, pues todas as miradas, as perspectivas e coñecementos. Eu creo que se precisa un cambio de rumbo, se necesitan medidas e intervencións importantes para que Santiago deixe de ser como está sendo realmente case un parque temático. Despois, supoño que teremos ocasión de escoitar as voces que teñan ese ollar sobre que está pasando en Santiago. Eu, dende logo, teño a sensación de que Santiago a día de hoxe máis un parque temático que unha cidade patrimonio da humanidade. E por eso creo que é preciso este debate social, creo que é preciso escoitar a veciñanza, é preciso un debate co tecido dos diferentes barrios e persoas que lle afecta. É preciso tamén decir cales son as medidas que poderían solucionar esta sensación, unha sensación que eu entendo que parte tal vez minoritaria dos turistas, pois tamén se sinten descontentos da saturación que ten Santiago. Entón, creo que hai que poñer sobre a mesa posibles solucións e medidas, non? Hai que empezar a falar de que tal vez non podemos seguir recibindo un número tan elevado de visitantes, hai que poñer sobre a mesa a sustentabilidade, non? Un modelo de sustentabilidade que garanta un equilibrio entre a veciñanza e un turismo responsable. Hai que poñer sobre a mesa que tal vez non necesitamos seguir promocionando Santiago e menos con políticas que se parecen ás políticas dos anos 90. Tal vez haxa que poñer medidas urxentes para pensar en unha taxa turística que permita coidar a cidade, non? Hai moitos gastos públicos que revirten, bueno, pois nos cargos e nos impostos de todas as veciñas e veciños de Compostela. Pero, en definitiva, eu creo que necesitamos outra mirada, unha mirada máis verde, máis responsable e máis sustentable dende o punto de vista social e ambiental. E que mellor, como decía antes, que poder ter hoxe aquí pois as persoas que van a intervir, que teñen gran coñecemento e experiencia, e vou nos presentar e vos vou decir como vamos a organizar esta palestra. Trátase de facer dúas roldas máis ou menos breves, non? De intervencións de cada unha delas, de 7 minutos. Na primeira, un balance, que cada un das persoas que vai intervir faga un pequeno balance dende a perspectiva, dende a área que máis coñecemento, máis interés teña. Unha segunda rolda en relación a que posibles solucións, que podemos facer ante esta situación dun modelo, non, de turismo de canto máis mellor, un modelo de turismo moi vinculado dende o noso punto de vista tamén o modelo do Xacobeo. Que se pode facer? Cales son as solucións? Cal é a voz da veciñanza que
se debe alzar para unha proposta de futuro. Este é un desafío político e un modelo de cidade. E para eso contamos aquí, bueno, pois, como decía antes, con Iago Lestegas, en este caso, arquitecto, viciño de Compostela, implicado sempre en problemas moi vinculados co modelo de cidade e co turismo e coa vivenda. Contamos con Mercedes Bertomeu, activista veciñal da Xuntanza e tamén historiadora. Vou dende a dereita despois hasta a esquerda. Contamos con Encarna, historiadora, feminista e con anteriores responsabilidades de institucionais e de goberno local e de xestión do casco histórico. E a miña esquerda tamén contamos con Miguel Pazos, que é xeógrafo e tamén representante do grupo de estudos turísticos da USC. E tamén con Elías Torres, non? Representante do grupo Galabra e ademais con importantes estudos en relación á identidade de Santiago e como afecta, non, o camiño de Santiago á construción da identidade de Compostela. Entón, imos empezar por Iago Lestegas, a pregunta que lle traslado, tendo en conta pois os seus estudos de investigación, particularmente o seu estudo tan interesante sobre a acelerada turistificación de Lisboa, como valora, se cree que é equiparable ou comparable ese proceso que estivo, digamos, focalizado no proceso de turistificación de Lisboa co que está pasando a día de hoxe en Santiago e como eso afecta a vivenda. Sería a primeira pregunta. Iago, moitas grazas. O traballo que eu fixen sobre Lisboa, bueno, xa ten uns anos, claro, eu fixen esta investigación, foi a miña investigación da tese de entre 2014 e 2017, ou seña que tendo en conta o rápido que ahora muda todo, bueno, houve unha pandemia polo medio, houve un pouco de todo, pero, bueno, evidentemente esa dinámica que había en Lisboa de substitución dunha poboación residente en todo o centro histórico, unha poboación residente ademais con unha longa historia, por unha especie de masa flotante de visitantes de 2-3 días, é un proceso que tamén se dá aquí, non? A min interésame moito o tema da vivenda. Bueno, xe supoño que falaremos tamén de comercio, seguro que falamos moito de espazo público, seguro que falamos de mobilidade, pero falaremos, supoño que moito de vivenda. E a min interesábame xa máis que como investigador, porque eu xa non son investigador, xa non son tal cousa, que como veciño, ex veciño da cidade histórica, porque viví na cidade histórica até hai un mes e xa non vivo na cidade histórica, vivo perto da cidade histórica, pero xa non é na cidade histórica. Interesábame falar do problema da vivenda, non? O problema da vivenda en Santiago, moi relacionado, igual que en Lisboa, igual que no Porto, onde veño de pasar 2 semanas e media, igual que moitas outras cidades turísticas, coa emerxencia destas plataformas, non? As plataformas, bueno, lideradas por Airbnb, pero non é a única, que convirten as vivendas en hotéis. Simplemente con algo tan simple como colocar un anuncio nunha plataforma, non? Un pouco para introducir esta cuestión, que seguro que despois falamos moito máis, en Santiago hoxe hai máis de 700 anuncios activos en Airbnb, inda que non están permitidos, non? No ámbito da cidade histórica, que o ámbito da cidade histórica abarca moito máis que a zona bella, non? O sea, o ámbito da cidade histórica, de acordo co planeamento urbanístico, abarca todo o antigo recinto intramuros, pero despois chega ata a Pastoriza por San Roque, chega ata o cruceiro de San Pedro, chega ata Ponte de Sar, chega ata Carballera de San Lourenzo. Bueno, en todo ese ámbito tan grande da cidade histórica non están permitidos os pisos turísticos. Digo tamén un pouco como para empoderarnos como cidadanía e que saibamos o que se permite e o que non, o que se pode denunciar e o que non. O uso turístico da vivenda, de acordo coa normativa do plan especial, co plan especial de cidade histórica, antes da modificación que se fixo en 2018, o uso hoteleiro da vivenda, o uso hoteleiro estaba permitido en edificación exclusiva, obviamente un piso turístico non ocupa edificación exclusiva, non? O sea, o terceiro dereita dun edificio residencial non é edificación exclusiva, aínda que é uso hoteleiro da vivenda, e ademais agora, dende 2018, o uso hoteleiro o uso turístico da vivenda, perdón, está expresamente prohibido pola normativa do plan especial. E ademais no resto da cidade, precisamente porque esa prohibición estaba un pouco como causando un efecto de reborde ás zonas limítrofes, tamén se modificou, foi aprobado inicialmente o catálogo, bueno, a normativa de usos do PEXOM,
tamén para acotar o uso turístico da vivenda, non? Supoño que despois falaremos moito máis destes temas, pero, bueno, creo que é moi importante a normativa que existe, que non se está cumplindo, obviamente, cando hai máis de 700 pisos anunciados en Airbnb. O sea, lógicamente, xa non é unha cuestión de elaborar normativas, é unha cuestión de que hai unhas normativas que existen e non se está velando polo seu cumprimento, porque supoño que porque non hai inspeccións, ou porque non hai sancións, ou ninguna das dúas cousas, non sei. Pero, evidentemente, non está funcionando, e a situación é que agora mesmo non hai oferta de vivenda para uso residencial na cidade histórica, hai moi pouca oferta. Todos os que tivemos que nos últimos meses buscar unha vivenda para buscar na cidade histórica, para vivir na cidade histórica, tivemos graves problemas, sobre todo en caso de pisos pequenos, para unha persoa, para dúas persoas, que son os que máis demanda teñen no mercado turístico. É máis difícil colocar un piso de 5 cuartos no mercado turístico que un de un cuarto, 2 cuartos, non? Entón, bueno, esas personas sin necesidade de grandes investigacións nin grandes datos, pudemos perfectamente constatar que non só hai moi pouca oferta, sino que ademais os prezos están subindo moito, e ademais temos un mercado dual en que os bons pisos están no mercado turístico e os malos pisos, pois xa sabemos onde están, non? No mercado pois estudantes. E, bueno, despois supoño que falaremos moito máis estas cousas, espero, porque realmente hai moita xente que está tendo moitos problemas para poder vivir na cidade histórica e en Santiago en xeral. Bueno, en primeiro lugar, quero dar as gracias por convidarnos a estar aquí, non? E por ofrecer este espazo de debate, non? Bueno, porque nos levamos tempo denunciando esta situación, vemos que tuvo que vir unha pandemia para que a cidade se dera conta do proceso que estaba en marcha, non? Bueno, vou a restringirme o que teño escrito para non pasarme de tempo, vale? E vou empezar enmarcando un pouco a situación do noso barrio, que xa sei que a sabedes, pero posto todo xunto non? A ver, eu veño dun barrio que é un vello arrabalde que é casi tan antigo como a cidade. Había barrio de San Pedro ao día seguinte da catedral, non? Porque por ali eu teño 2 micros, podo gritar máis, pero xa estou gritando bastante, será por micros, Mima, ¿sí? Vale. Estrela mediática. No meu barrio viven entre 8 e 9.000 persoas censadas. E moitas máis que fan ali a vida, que traballan, que van a estudar, que van aos comercios ou que simplemente pasan por ali camiño aos barrios de Fontiñas e San Lázaro, que son parte da nosa vida. Temos máis xente que moitos concellos en todo o seu territorio e temos máis vida que moitas capitales municipais, de feito que a maioría das capitales municipais de Galicia. Temos un eixo comercial con 100 establecementos orientado ao comercio da proximidade, que é o terceiro eixo comercial da cidade. Temos escolas, temos centro de saúde e equipamentos nas zonas próximas. De feito, que podemos vivir no noso barrio sen case sair del. De feito, este é un dos problemas que hoxe se nos plantexa, o barrio para nós é unha prolongación da nosa casa. É un espacio onde facemos a nosa vida social, comercial, profesional, de todo, non? Temos un forte sentimento de pertenza e de compromiso coa comunidade. Isto é transversal. Somos, de feito, un pequeno pobo co problema de que non nos podemos gobernar. Isto, neste tema do turismo, é clave, non? Todas estas cousas son fundamentais para a nosa supervivencia, e polo menos desde a asociación veciñal sabémolo. Porque sabemos que foi ese compromiso da xente co barrio a que permitiu que non pechara ningún negocio no tempo da COVID. Ao contrario, abriron negocios novos. Porque todos sabemos que sen comercio, sen coles, non hai barrio. Iso é así. O resto non sei que opina, non? Visto así, somos como un barrio normal nunha cidade hiperturistizada. E a nós afétanos moi especialmente porque ninguén vive do turismo prácticamente no barrio de San Pedro, non? As consecuencias son expulsión das vivendas. Non se pode alugar, non se pode comprar vivenda, hai vivendas que están saindo do mercado de alugueiro da vivenda para convertirse en pisos turísticos, expulsión de negocios, sobre todo na zona do Concheiros e a Avenida de Lugo, porque os alugueiros
Os donos pensan que iso vai mellor para bares, albergues e cousa desta, e iso é un peligro que xa está aquí. Vivimos un secuestro de espazos públicos, e o caso máis claro é a Praza 8 de Marzo, que costou bastante abrir a rúa e cortar aquelas árbores que non as separaban, e agora está chea de terrazas e chea de turistas, non? E que para isto non merecía a pena todas as broncas que tivemos, non? Vivimos nun sitio onde non cabemos nas rúas, que son estreitas, non hai bancos suficientes para toda a xente maior, mas todos os que veñen e se sentan, non temos sitio nos bares. Vivimos en unha presión constante polo espazo, incompetencia case, durante uns 5 meses ao ano. Isto é porque hai unha imposición dun modelo de barrio que nós non ni queremos ni comprendemos. E o exemplo máis claro son as obras de envellecemento do Camiño de Santiago da Avenida de Lugo e Concheiros, que a nosa maneira de ver non foron nin pedidas, nin están pensadas en clave de barrio e que van a intensificar o proceso de turistización, sen tomar medidas para corrixir o impacto. Vivimos tamén unha cosificación dos nosos espazos históricos, que cada vez son menos entendidos como propios. É todo un ben turístico, non? E hai unha xestión antigua de todo o que ten que ver co patrimonio, que iso xenera desapego da poboación e, ao cabo, descuido. Os espacios públicos están menos cuidados porque nós mesmos descuidámonos porque non son nosos, son para disfrutes de outros, non? Isto derívase dunha acción bastante escurantista e autoritaria por parte das administracións, que son pouco exemplarizantes, pouco participativas, pouco escoitar. O sea, hai que mellorar moito. Sentímonos basicamente abrumados e desamparados. Somos, e aquí meto tamén a xente do centro histórico, 15.000, 20.000 persoas nun sitio que recibe todos os anos alrededor de millóns de persoas. Non sabemos canta xente ven, esa outra parte do xogo, non hai números, vale? Pero 3 millóns de turistas ou 4, que é o mínimo que se pode estar manexando, sobre un sitio no que viven 20.000 persoas xuntas, é moitísima presión sobre o espazo público. Brutal. O sea, é que isto estamos falando de unha cousa como Barcelona ou Venecia. Que non nos enganen, non? En resumo, para min, a situación ten que vivimos nós é como se fóramos ovellas, non? Estamos ali, entón está todo o complexo turístico que se quere colocar sobre nós constantemente arredor, esperando as oportunidades. É moi difícil percibilo e alegrámonos de que a pandemia, en que sexa triste, non? Poña este tema sobre a mesa, porque estamos levando, o sea, o barrio de San Pedro, non podo falar doutros, está levando un camiño cara ao deserto social que xa vivimos noutra parte, non? E iso hai que, unha reflexión xa personal miña, hai que sabelo, e se queremos que sexa así, é dicir, queremos vivir en Carcasón, donde o casco histórico está abandonado e ali xa non vive ninguén, fagámolo, pero entón temos que tomar as decisións correspondentes. Por exemplo, a xente que vive aí hai que darlle casa noutro sitio tamén céntrico. E hai que dar servicios. Son dúas cousas moi distintas. Non todo pode ser gañar cartos, non? A costa de todo. Claro, eu aquí tamén, a hora de falar, teño que falar por un lado como universitario e investigador en temas de turismo, pero por outro lado é imposible que eu me esqueza de que son veciño do barrio de San Pedro, non? Dase a casualidade de que son veciño do barrio de San Pedro e vivo moi cerca de onde vive Mercedes. E máis, podía decir que vivo ahora mesmo na zona cero das obras, non? Das famosas obras que levan un ano e pico, non? Como xa comentamos varias veces, aquilo parece unha recreación da Primeira Guerra Mundial, con trincheiras, con alambradas, ás veces parece que estamos, non sei, nun checkpoint, bueno. En fin, que vou falar un pouco da miña experiencia como investigador no tema, pero tamén como veciño, porque é inevitable, eu non podo prescindir da miña visión diaria.
Efectivamente, o panorama que pinta Mercedes está bastante, eu creo que está moi ben caracterizado. Nos fixemos unha investigación con eu mesmo, con dúas compañeiras, con as profesoras Ángeles Piñeiro e Lucrecia López, as dúas son profesoras desta casa tamén, que teñen traballado moito en temas turísticos. Lucrecia López é unha experta no Camiño de Santiago, e o noso artigo, que se publicou hai 2 anos, está en aberto, en acceso aberto, nunha revista indexada, titulábase algo así como Existe o overturismo en Santiago? Overturismo é o exceso de turismo, ¿no? Como ben sabedes. Bueno, nós como somos galegos, un pouco as conclusións que tiramos do artigo é depende, ¿no? Que non quisemos tampouco ser moi maximalistas e dixemos existe o overturismo? Depende, ¿no? E isto que hai que ter en conta para empezar, ¿no? Eu creo que depende de quen o vexa, ¿no? Por exemplo, nós temos alumnos chineses no máster de turismo e claro, decirlle a un chinés que estamos saturados é complicado, ¿no? Porque eles están afeitos a unhas densidades de poboación e de saturación moi grandes, ¿no? En primeiro lugar, hai que relativizar. Desde o punto de vista científico, temos que relativizar. Ou a un xaponés, ¿no? Unha estación de tren como Shinjuku, onde pasan 2 millóns de persoas diarias, eso sí que está saturado, ¿no? Pero claro, o problema é que nós non estamos en China nin en Xapón. Entón, a maior parte dos que estamos aquí e dos que vivimos a cidade temos un sentimento subxetivo de saturación, subxetivo, ¿no? Hai un concepto que se chama capacidade de carga e ese concepto é unha especie de sumatorio, é como unha especie de factorial de moitos elementos individuais. E neses elementos están a capacidade de carga física, os problemas económicos, os problemas ambientais, as sensacións que cada un de nós temos. Todos eses elementos, ao final, explican que unha capacidade de carga sexa percibida como superada ou non superada, ¿no? Insisto, é un concepto relativo e subxetivo, ¿no? Desde o punto de vista da literatura científica, sempre se fala dun modelo tamén turístico, ¿no? Un modelo que tería 4 etapas, ¿no? Un modelo de alegría, bienvenido Mr. Marshall, ¿no? Todo o mundo está feliz. Un modelo onde a euforia vai caendo, unha fase de indiferencia e, por último, unha fase de rexeitamento caro turista, ¿no? Que está acontecendo aquí, o modelo famoso turístico do ciclo de vida do destino? Pois que eu creo que estamos pasando da fase 3 á fase 4, ¿no? Claro, pregúntasme polos barrios. Bueno, hai barrios que están máis afectados que outros. O barrio de San Pedro, por suposto, está afectado por unha razón evidente, porque por el entran 3 camiños de Santiago, ¿no? Norte, primitivo e francés. Pero claro, hai barrios polos que entran máis camiños. E despois hai barrios que están de moda, como o barrio de Sar, que se está empezando tamén a convertir, a centrificar, etc., e que o temos moi falado, ¿no? Os problemas de Santiago non son únicos, como tamén se dixo antes. Hai moitas cidades en donde isto pasou. E hai moitas cidades en donde isto foi un tsunami que arrasou con todo. O caso de Carcassonne, por exemplo, ¿no? Os cascos históricos volvéronse museos. Son decorados que son auténticamente escaparates, ¿no? Donde non viven locais e donde simplemente estamos ante un parque temático, efectivamente, ¿no? Aquí, se observamos o que pasou dentro da Améndoa, e aquí hai unha tese dun compañeiro, José Antonio Andrei, que analizou perfectamente a poboación do casco histórico, viuse claramente como isto foi decrecendo e ahora mesmo viven uns poucos milleiros de habitantes, cando vivieran 12.000, ahora creo que estamos en 3.000 ou algo así, ¿no? Algo máis, pero bueno, depende, tamén hai moita poboación flotante, sabémoslo todos, ¿no? Todos somos estudiantes e vivimos en Santiago sin empadronarnos. Pero claro, si queremos que a cidade sexa algo vivo, o que decía Mercedes, ten que haber un tecido, ten que haber un comercio, ten que haber unha rede de relacións veciñais, ten que haber un mínimo, ¿no? E aquí o que se observa, e isto tamén o vimos nos nosos estudios, é que foi habendo unha sustitución brutal, no casco vello brutal, de negocios de toda a vida por franquicias, restaurantes turísticos, negocios turísticos, etc., ¿no? En moitos casos de cadeas internacionais e de franquicias, ¿no? Isto non é malo, porque tamén se xeneran postos de traballo, ¿no? Pero o que sí creemos que hai que ter en conta é que non podemos xogarnos todo o turismo, ¿no? O sea, deberíamos tamén manter os negocios de toda a vida, o comercio tradicional, ¿no? Por unha razón, porque os monocultivos turísticos pasa unha desgracia, unha tragedia, ou o que sexa, pensade o que está pasando na Palma, aquí non hai ningún volcán, pero hubo unha pandemia e unha sociedade que está moi volcada no turismo acaba padecendo graves problemas, ¿no? É difícil enfocar isto desde un punto de vista racional porque todos somos cidadáns e todos temos a nosa sensibilidade, pero sí que se está vendo, desde o meu punto de vista, que está empezando a
superarse, a entrarse claramente na fase 4 de Santiago, non? E o notas porque vas pola rúa e hai grupos que non che deixan circular, porque estás sendo constantemente molestado por xente cantando como se estuveran no monte, porque a xente... O problema é un problema de cantidade, non? Porque estou seguro que o 99% da xente que ven compórtase, pero o problema é, claro, que un 1% de unha poboación pequena é moi pouco, pero un 1% de moitos milleiros é moito. Entón, tampouco debemos caer en demonizar todo o turismo, porque nós tamén somos turistas, non? Nós tamén somos, e o que non sexa turista que levante a mano, non? E a nós tamén nos gusta ir por aí, e eu mesmo vou con pantalóns cortos e algunhas veces teño ido con riñonera, non? E non me importa admitilo aquí, non? Pero bueno, está claro que ahora mismo estamos empezando a ter un problema bastante gordo. Nos nosos traballos sí que se dixo eso, hai un traballo sobre o barrio de San Pedro que está publicado, hai outro traballo sobre o Verturismo, estamos facendo outro máis, bueno, tamén Iago publicou moito sobre este tema, quer decir, o propio Elías, que falará agora, eu creo que ahora mismo sí estamos na fase 4 xa, non? E o que non o admita é que non está vivindo na realidade, non? Non en todas as partes da cidade igual, e xa termino, non? Vale. Pero seguramente no barrio de San Pedro sexa efectivamente o lugar máis damnificado, e claro, cando a xente se vai, cando os residentes se van, probablemente xa non volverán, non? Entón, se xa non volven, é que xa perdemos a cidade, non? E, bueno, é o que hai, é malo ou é bo, dependendo para quen, claro, a xente que teña negocios, obviamente, vivirá deso, pero nós como cidadáns, pois, debemos decilo, non? E creo que este é un bo lugar. Boa tarde, moi honrado por estar aquí, fundamentalmente polas persoas que teñen a amabilidade de ouvirnos. Eu preparei, eu preparei aquí unha grande narrativa, algúns dados, por se interesaren, aínda que non, como obvio, non hai tempo para fiar moito, e tentar tamén dar algunha resposta nos termos en que Marta Lois interpelaba. O que vou dar son dados de 2015, 2016, algúns de 2014. Depois fixemos un controlo sen valor estatístico, só tendencial en 2018 e estamos a espera de facer un en 2022. Se tivermos financiamento para iso, o primeiro que eu poderei dicer é que as persoas que investigamos non temos diñeiro e gástase millóns e millóns de euros en publicidade. Publicidade directa ou indirecta. Hai unha grande publicidade indirecta e é imposible facer unha contabilidade mínimamente analítica do investimento que se leva feito no mundo do turismo, particularmente no Xacobeo, nos últimos 20 ou 25 anos. Ben, esta é unha ficha técnica que poño aí mentras conversaba. Ben, a primeira cousa que convén dicer é nós pensamos que isto pois o inventou Xerardo Estévez ou Fraga. O que fixeron foi impulsar unhas narrativas e apoiarse nunhas narrativas directa ou indirectamente que fundamentalmente no ámbito de Santiago, tal como nós temos visto, veñen de 3 lugares: a Igrexa Católica, e hai algunhas características para quen conseguir ver e non teña que visitar un centro especializado de visión, mas, en fin, a Igrexa Católica é a Illa do Camiño, das raíces medievais, e esta idea de conversión, os discursos da UNESCO e da Unión Europea sobre tamén o patrimonio, en parte de Santiago, e esas ideas tamén medievalistas. Despois tivo, e ten, un peso moi importante, unha obra literaria, que é Paulo Coelho, que vendeu, calculamos, 20 e pico millóns de copias até o ano 2008-2009, legais, porque ten outras, pois que circulan de outra maneira, fin, esoterismo e tal. O que sexa, o caso. Esa publicitación que foi feita ten como derivado a invisibilidade da comunidade local e da súa cultura. Probablemente moitas persoas que están aquí, ou vivo na parte antiga, nun lugar particularmente central, poden viver físicamente esta sensación de que somos invisibles. E a idea de invisibilidade ten que ver con que a comunidade local non existe. En nada existe a comunidade local, nin a súa cultura. E en fin, vou deixando pinceladas para non abusar do tempo e ser chamado a orde cando sexa pertinente. Que é Santiago para a xente de fora? Iso, a catedral. E se non é a catedral, é o camiño e a peregrinación. Alá abaixo está a gloriosa zona bella, como unha representación patrimonial, e un poquinho por cima a universidade.
E no medio, pois, Apóstolo, religión, a Praza do Obradoiro, todo vinculado. Iso é Santiago para a xente de fora. E aquí sí que é un traballo de campo que ten moi pouca marxe de erro. Moi pouca marxe de erro. Muda un pouco a imaxe na visita. Muda un pouco. Non moito, mas aí teñen algún tipo de idea. Por exemplo, aparece a gastronomía, mas, en fin, confirma a esquematización a que eu antes me estaba referindo con esas macronarrativas e macromodelos. E hai algunhas diferenzas entre peregrinos, non peregrinos. Eu estou aquí só dando algunhas pinceladas sobre isto, non podo demorar. E tamén no que a imaxe xa en Compostela. Isto ten bastantes repercusións, mas non poderei, obviamente, dedicarme a elas, non? Se hai algo, e as persoas que moran en Santiago desde hai máis de 30 anos saben perfeitamente, que non existía en Santiago de Compostela o Camiño de Santiago. Iso non existía. Existía gañar o xubileo, que non, pero o camiño non existía. É un exemplo dos que eu coñezo de máis rápida fabricación identitaria que eu coñezo. Claro, non coñezo moito, ese é o problema, mas que eu coñeza é dunha fabricación exitosa e extraordinaria. Esta pregunta está respondida pola xente de Santiago, 7,26 sobre 8, iso é altísimo. E mesmo se lle preguntar se fai parte da identidade galega, 6,81. O que está aí en branco son os resultados de 2018 analizando tendencias. Que é Santiago para os galegos? Continúa sendo a 60% capital, símbolo ou referente da Galicia. A contradición é máis do que evidente e as conclusións diso son máis que obvias. E despois aínda é capital da cidade cultural. E a cidade, como cidade universitaria, vexan que está por cima da idea do fin do camiño, de cidade religiosa, etc. Isto é un dado que convén reter nesa comparativa que podemos facer co exterior. Algúns dados que convén, reitero, sin entrar en moitas profundidades, reter. 62% da ciudadanía de Santiago non está asociada a nada. É un dado fulcral para entender procesos. Hai un asociacionismo activo, é dicir, de xente que fai cousas e que se move de 25%, e o outro pasivo paga a cuota. Porque isto é fundamental para entender as dinámicas sociais que se producen en Santiago. Por facer algún tipo de comparación, a xente é máis crítica. A xente máis crítica co turismo, cos problemas, coa identidade, etc., é a que está asociada. Estes son termómetros que son básicos. Non teño, obviamente, tempo para incomodar con máis dados, etc. E mesmo as asociacións de moradores son menos críticas que as persoas que funcionan en asociacións culturais, o cual é un dado tamén relevante, sendo todas elas relativamente críticas. Sentimento de pertenza. O bairro de San Pedro é un dos bairros de maior sentimento de pertenza en Santiago, xuntamente con Vista Alegre, co ensanche, recentemente, ou co ámbito de Sar. O sentimento de compostelanidade está en 6,36,8 e iso é enormemente baixo. Hai un problema de integración e de sentimento de compostelanidade. Pode ser que haxa persoas que non se senten aínda de Compostela porque acaban de chegar. Probablemente que non queren sentirse ou sentense rexeitados. E basta comparalo co sentimento de galeguidade que superan un ponto sobre 8 esas circunstancias. E atención, porque está Ames e Teo, que poderían vir e que nos indican moito que un sentimento de Ames e de Teo é compartillado. Sabemos que moitas persoas están vinculadas a Santiago, etc. Vexan, este é un elemento que nos parece capital para entender estes procesos. No ámbito dos comerciantes, obsérvese que en asociacións non profesionais máis de 80% non está asociado. Isto ten tamén repercusións de outra índole. E as asociacións profesionais hai un 26,5% que tampouco está. Isto ten moito que ver cos diálogos que se poden establecer, etc. Iso sí, a satisfacción en 7,8 desa escala por parte dos comerciantes está en 84%. Digamos que están moi contentes coa situación actual. Comunidade e turismo. Só aquí un par de cuestións. Cando se preguntou a xente o seu gosto polo tipo de turismo, 59% gostaba en 2015, 16, e 29% xa non gostaba. Iso aumentou, o desgosto aumentou en 2018. E é o bairro de San Pedro onde aparecía xa en 2014-2015 a principal crise, 52,2% non gostaban.
do tipo de turismo que tiña. Depois está, obviamente, a zona vella, que non ten nada que ver co bairro de San Pedro, nin en termos populacionais, nin nada. Cuidado con ese matiz que é moi importante. Non hai xa prácticamente moicanos no bairro, na zona vella. Isto é importante retelo. E se formos a ver o gosto pola cidade, que outro índice que nos pode interesar, a xente máis nova gostaba máis antes que agora. É dicir, hai unha idea de sensación de progreso nas persoas de máis idade que non se corresponde nin se compadece con. Pois ben, para retirar algunhas das ideas máxicas que se utilizan, nas nosas pesquisas, que garanto son bastante firmes en termos de marxe de erro, están no 2,5%, non depende do capital económico, nen do capital formativo educativo o gasto en Santiago de Compostela, depende da imaxe, da idea que se teña. E isto é capital, porque esta idea de, cando a xente fala de turismo de cualidade, terá que saber que tipo de visión está funcionando, e acabamos de verla sobre Santiago. Claro, iso despois trae as repercusións que son coñecidas. No? Bueno, vou acabando. Hai uns efeitos, debo acabar, que son ben coñecidos. Nos temos detectado, por exemplo, que en termos de lazer a xente está refuxiándose nas zonas verdes de Santiago e abandona a parte antiga. Se formos para sitios queridos, a catedral, que emblemáticamente se sitúa en 38%, baixa 30 pontos, e dicir, non é un sitio querido, ao 7,5 máis ou menos deses índices. E convén tamén saber que visitantes din que se chegan a saber dados como estes, modificarían a súa visita ou o centro da súa visita, o que me parece tamén relativo. Dedicado ao bairro de San Pedro. Visitantes que lembren nas tres primeiras respostas que den o bairro de San Pedro, 0,7. Nada. O que teñen formal afectivo utilitaria son as perspectivas da xente de Santiago. A invisibilidade da comunidade de San Pedro é absoluta, é dicir, nestes termos. En fin, a evolución da zona vella, ademais con dados que podemos contrastar e que me foron tamén que podemos contrastar a través de Fonseca, da Asociación de Veciños de Fonseca, a través dun traballo dos Carcous, é que nos últimos 20 anos perdeuse 24% da populación en censo. Hai lugares en que xa non hai xente que viva neses barrios. En fin, deixo despois. Bueno, moi boa tarde. E a verdade, moito obrigada non por estar aquí, sino porque se abra este debate. Eu creo que Santiago precisa neste momento un debate cívico. E un debate que non só se quede en debate, sino en accións concretas, moi concretas. Ou a cidade nosa, ou deixamos que outros se apropien dela. E neste momento a cidade está apropiada maioritariamente pola Iglesia, que ademais é a que fai o relato. Un alcalde dunha cidade non pode decir que o corazón da súa cidade é a catedral. Eso que o digo o arzobispo está no seu diálogo. O alcalde ten que decir que na súa cidade o corazón da cidade son os seus habitantes. Homes e mulleres que nela viven. Entonces, se ese discurso non lo priva, nos temos que apropiarnos dele. Primeira cuestión. Ese é o noso discurso. A nosa cidade será o que nos queiramos. Porque temos todos os días para traballar e actuar. Por lo tanto, esa é a primeira cuestión. Segundo, só para decirle unha cousa, Elías, eu que son de Santiago desde 1950, non que nacín, e son desta rara avis donde, se me remonto a varios, pois estou no Concello de Conxo e de Santiago, hasta varias generacións, porque era así. Efectivamente, eu nin nas épocas máis crudas do franquismo que me tocou vivir, recordo todas estas historias do Caimiño. O único que recordo é que na enseñanza nos levaban a cruzar a ir á catedral, e eu fui unha vez, porque me tocou, e nada máis, O sea, que eso é a miña experiencia. Outra cousa é que viñéramos ao pueblo para divertirnos, que era o que viñamos. Como son da Ponte Pedriño, o pueblo era a zona onde nos divertíamos, era así, non? E iso era a relación que tiñamos. Entonces, a mí na pregunta que me faz, eu creo que hai dúas cousas moi importantes. Primeiro, a xestión ordinaria. Eu creo que neste momento a xestión ordinaria do que é todo o espacio casco histórico, por non meterme en outras zonas da cidade, no ámbito que moi ben definiu Iago, que é un ámbito moi amplio, porque na definición do planémetro se fixo non só o que é o perímetro murado, sino en todos os rueiros que chegan a ese perímetro murado, hai unha falta total de xestión. E a falta total de xestión é o caos, e no noso caso, é a avalancha turística, é dicir, a depredación. Porque ca normativa que hai ordinaria neste momento, a cidade histórica pode ser un monumento patrimonial
que a xente consume ou pode ser un ecosistema de funcionamento. E a falta de xestión é o que fai que este sucia, que este abandonada, que este ocupada. Se en Santiago non se pode facer botellón porque na Plaza do Obradoiro poden comer, beber e descalzarse. Primeira cuestión. Segunda cuestión, o tema do lixo, efectivamente, habrá que reforzarlo nunha zona onde é moi usado. Canto máis uso, máis luxo, é así. E para iso hai que pagar unha taxa turística, está inventado, e que ademais casi todo está inventado. O sea, en este momento está casi todo inventado. Se trata de, como fixo Santiago en outras épocas, mirar determinadas cousas que a nosa ciudad precisa e que funcionan e aplicalas aquí, así de simple. Eu tuve a sorte de estar en Carcasona pois do ano 71 ou 76 e as miñas amigas, que eran fillas de exiliados, vivían na cité de Carcasona. Vivían na cité. Agora, aquelo, pois é o que é. Entonces, é así, o sea, isto é unha cuestión de xestión ordinaria. Existe regulamento para que o rexistro de solares funcione. Existe xa posto en funcionamento o sistema de pisos tutelados. Existen cantidad de mecanismos que solamente é necesario xestionar. É dicir, traballar todos os días na xestión destes instrumentos. Primeira cuestión. Segunda cuestión. Para que se puxo en marcha o Consorcio de Santiago? Para rehabilitar iglesias. O Consorcio de Santiago, nos seus estatutos e na súa teoría, é para o bo funcionamento para a cidadanía do casco histórico. Por tanto, se hai un exemplo do que non se debe facer é a Rúa de Carretas. O que non se debe facer, roubar un servicio público como un asilo, e dotalo do comercio donde a cidadanía de Santiago non pisamos, facer unha pavimentación espléndida que o resto da cidade histórica xa quixera para sí, e ademais o servicio de correos que a cidadanía non podemos usar. E é máis, o asilo tampouco podemos entrar porque a cidadanía de Compostela non nos deixan entrar. É un exemplo do que non se debe facer. E hai que dicilo, pero que ocorre? E agora enlazo co segundo tema, o discurso. Cal é o relato de Compostela? Cal é o relato de Compostela? É que vivimos da catedral. É falso. Eu de verdade estou indignada. Porque que son 3 polígonos do Tambre, que Finsa, que Televés, que é unha universidade, que é un hospital, que son? De verdade, que eu con todo eso me sinto moi indignada, que inmediatamente non respondamos á cidadanía que a nosa cidade non é así, porque ese relato é falso. E vou a poñer un exemplo. Santiago non ten moitos BICs. Está declarada Patrimonio da Humanidade, pero logo dentro dese patrimonio hai zonas especialmente protegidas. E Santiago ten poucas, debería ter máis. Sempre foi unha batalla que tuvemos pois na Comisión Asesora do Casco Histórico naquele momento se ampliara, non ampliara, etc. Bueno, pero hai 2 exemplares. A Catedral e a Alameda. Son 2 BICs. Vos digo que cun 10% do diñeiro público que levamos investido na Catedral, e digo levamos porque é o meu diñeiro e ninguén me pediu consentimento para ali está, a Alameda estaba rematada, é dicir, chegaba hasta onde ten que chegar, que é o Cruceiro do Gallo. Estaba rematada, cando digo rematada, estaba hasta o Cruceiro do Gallo. É o espacio, un dos espacios máis usados pola cidadanía de Compostela. Por que non se inviste nese ben que é un BIC e se inviste na Catedral? Aí alguén toma decisións. E porque a Catedral non xestiona os seus poucos recursos económicos e inviste ela na súa riqueza. Ela, por que vamos a poñer diñeiro público? Entonces, o relato final é que Santiago é unha cidade que vive da Catedral cando non o é. Un señor que no século XVI desaparece, o apóstolo, porque o poden roubar os piratas, naquel momento protestantes, e non reaparece hasta finales do XIX con un certificado médico de que son os seus osos, como se pode decir que a cidade vive del? E fago un pouco de parodia porque a veces hai que tomar con retranca as cousas. É dicir, quen nos conta a nós que esta cidade foi primeira produtora industrial de coiro no Reino de España? Quen nos conta a nós que a matrícula industrial máis importante que se cobraba en Santiago nos anos 30 era do chocolate? Todo iso onde está? Incluso para xentes de Compostela que ao final interiorizamos un relato que é falso. Polo tanto, e nesta primeira intervención, eu creo que, ademais do modelo turístico que hai que falalo, hai neste momento xa, como cidadanía e como cidadanía responsable, cousas que podemos facer. E un é que a xestión se cumpla e outra é que o relato seña o real e verdadeiro desta cidade, que é unha cidade de traballo. Ni sequera cando vimos a Santa Susana nos contan que o mercado de ganado de Santiago neste momento é de maior transacción de todo o Estado, por riba de Castro de Riberas de Lea, que foi o primeiro. Agora é Santiago o primeiro, porque como xa non está ali. Entón, todas estas cousas son o relato de Compostela, que é o de verdade.
o das súas xentes e do seu traballo, que somos o corazón desta cidade. Polo tanto, eu creo que aí temos unha responsabilidade que temos que cumplir, e logo só quería dar 2 datos que me acordei, porque claro, ahora xa esas cousas as teño esquecidas. O Consorcio elaborou o Plan Director de Infraestructuras no ano 2009, que tiña 10 anos de investimento. Está metido nunha gaveta. E elaborou a Estrategia Verde de Compostela no ano 2010. Estos son documentos que están para desenvolver, é dicir, para xestionar. Por lo tanto, que entran na xestión. E, desde logo, mellor, pois, hai que ir a aprender algo do que fixeron en Berlín. Claro, que o fixeron por un referéndum, e aquí o referéndum non sei se saliría aprobado. Pero o 25% dos bens inmóveis que están no casco histórico perteñecen á Iglesia. Xa sabemos a que gran propietario había que facer para actuar en Santiago de Compostela. Moitas grazas. Isto que, bueno, que acontece aquí, que acontece en outras cidades, bueno, é froito dunhas dinámicas que son globais tamén, e outras que son locais. Sobre as globais temos bastante difícil intervención, pois, por exemplo, viaxar convirteuse nunha especie de un imperativo social, digamos, non? Postmoderno, a sociedade postindustrial, bueno, pois o lecer obviamente ten unha importancia que non tiña antes, iso está moi ben, e ese lecer está moi ligado a viaxar, ata o punto de que hai moitas persoas que non conciben unhas vacacións se non hai un desplazamento, pero un desplazamento importante, non? O sea, ir de viaxe a un sitio realmente afastado, non? O sea, pues, para moitas persoas, hoxe, vacacións é sinónimo de viaxar, e de feito na pandemia había xente que dice, non, esta non tiven vacacións. E dicía, como non tuveche vacacións? Non fui a ningún sitio. Bueno, pero tuveche vacacións, pasa que, bueno, quedache por aquí, non? Pero sí que se relaciona. Contra eso, pues, bueno, con eso é difícil intervir sobre eso a esta escala, non? A outra cuestión, xa a nivel galego, o Xacobeo como única estrategia de desenvolvimento, de creación de emprego, incluso de xestión cultural, ata o punto de que últimamente casi parecía que a única forma de conseguir financiamento para propostas culturais era ligalas ao Camiño de Santiago, ¿no? Había este programa de Camiño non sei que, bueno, parece que... Casi non. Sí, bueno, é porque despois todo ten moitos matices, non? Tampouco me gustan as afirmacións como moi absolutas, pero sí que é certo que era todo como moi... Tiña que estar relacionado co Xacobeo, non? Se non, pois os proxectos non interesan para o financiamento. E despois xa, a nivel Compostela, hai cousas sobre as que sí que podemos intervir, non? E sobre todo, efectivamente, que se abra este debate é moi importante, un debate que ten que producirse, agradezovos moito que o abrades, porque é necesario falar disto, non? Falábase de que parecía que a pandemia iba a cambiarlo todo, e non cambiou nada, e realmente o único que se estaba esperando era que acabase canto antes para volver canto antes exactamente o de antes de unha forma brutal. Cuestións que pasan en Compostela que opino que sí que se poderían intervir, non? Pues, por exemplo, a estrategia de rehabilitación que foi moi exitosa no relativo á conservación do patrimonio. Creo que, bueno, todos estamos de acordo en que a Cidade Histórica de Santiago está en moita mellor situación que, por exemplo, o Casco Vello de Lugo, que eu coñezo porque son de aí, ou que a zona vella de Vigo, ou que, bueno, non digamos a de Ferrol. Entón, que a nivel de conservación do patrimonio edificado, construído, físico, eu creo que foi un caso de éxito, pero, bueno, pues, parece que tivo moitas eivas en relación ao que, digamos, a coidar o que tamén é patrimonio, pero que non é patrimonio material, sino que é patrimonio inmaterial, non? Dende todo o tema de comunidade, lazos comunitarios e demais, e tamén o comercio, non? Que vemos que moito comercio continúa a desaparecer, moitas tendas de ultramarinos que foron desaparecendo e sustituídas por, no mellor dos casos, tendas de delicatessen, en moitos casos tendas de souvenirs directamente. Entón, bueno, pues, efectivamente, como dicía Encarna, un tema de xestión, non? Xestionar a cidade histórica dun modo que se preserve o patrimonio inmaterial tamén, incluída a xente que habita aí, non? Que ao final somos produtores desse patrimonio. E despois, hai unha cuestión que pasa en Compostela, que pasa en moitas outras cidades a nivel urbanístico, que é unha fuga de funcións do centro cara á periferia, non? E isto moitas veces promovido pola propia administración. Fuga de funcións residencial, non? Con toda esta construción, unha construción porque o planeamento así o prevé, non? E despois, por tanto, hai que executalo. Construción de novos barrios residenciais na periferia da cidade, cando hai moita vivenda baleira desocupada ou infrautilizada na cidade consolidada, non? Non pode ser que se siga producindo
parque residencial na periferia, co que iso implica de necesidade de transporte despois evidentemente está todo cheo de coches, non hai onde aparcar, evidentemente se mandas a poboación para fora, pois vai producir un problema de mobilidade. Entón, hai unha fuga de funcións residenciais aos barrios periféricos, hai unha fuga de función comercial tamén a grandes artefactos comerciais na periferia, hai unha fuga de funcións incluso promovida polas institucións. Por exemplo, agora na Cidade da Cultura, non? Vai estar este edificio Fontán. O edificio Fontán vai acoller usos de investigación que agora mesmo se están desenvolvendo en parte neste edificio e noutros edificios da cidade, non? Entón tamén aí vas sacar xente que xa non vai traballar aquí e, por tanto, non vai consumir nas tendas de aquí, non vai ir tomar o café aos bares de aquí, sino que vai estar fora da cidade, realmente fora da cidade. E que vai, ademais, necesitar o coche particular para chegar aí, porque creo que os buses á Cidade da Cultura, eu cando vou andando, pero creo que hai moi pouca frecuencia, non? Oficinas, pois tamén temos o caso da Axencia Tributaria, non? Que se colocou, bueno, no medio dunha esplanada, que tampouco é así como non está así como moi engarzado na cidade. Usos formativos, houve unha tentativa de sacar medicina tamén do edificio no que está agora, é dicir, tamén quitar os estudantes desa zona, é dicir, que ao final só quedan turistas, evidentemente, porque se levas todos os outros usos digamos ligados á poboación residente á periferia, o que creas é un problema de dependencia do transporte, un problema de estacionamento, un problema de colapso de todas as vías públicas, e que aquí únicamente haxa turistas, evidentemente, se todo vai para fora. E despois tamén, algo sobre o que hai que intervir, sobre as condicións de habitabilidade das vivendas. É certo que unha das razóns polas que ao final moita xente acaba saindo, sobre todo da Améndoa, da zona bella, é, pois, por exemplo, que era unha calefacción que non seña eléctrica, que ao final gasta un montón de cartos e non quenta nada, non? E ao final, pois, as vivendas que hai na cidade histórica, a maior parte delas ofrecen, pois eso, non teñen certas, eu non diría comodidades, non? Pero, bueno, sí que certas cousas que agora se convirtiron en necesidade para moitas persoas. Xa por non falar de tema de accesibilidade, ascensores e demais, non? Tamén mobilidade en xeral, pero eso, as condicións das vivendas, eu creo que tamén protexeron, a min interésame moito a protección do patrimonio. Evidentemente, a protección do patrimonio edificado é unha prioridade, pero esa protección do patrimonio edificado, se non permite que se faigan certas intervencións sobre as vivendas para que señan habitables de acordo cos estándares de hoxe, ese patrimonio non se vai utilizar. E, por tanto, ao final, imos ter uns edificios perfectamente conservados sin ningún tipo de alteración, que está moi ben, pero non van estar habitados. E, por tanto, aí vamos perder, bueno, a cidade vai perder o seu contido. E despois, eso, a nivel planeamento, pois eu creo que, como dicía Encarna, hai moitísimas ferramentas que existen, hai moitas normativas que existen, mencionaba o Plan Especial da Cidade Histórica, a modificación puntual do PEXOM, que se aprobou inicialmente agora en marzo, todo isto incide en, o sea, todo isto é planeamento que vai na liña de protexer o uso residencial da vivenda, e, por tanto, é unha cousa que todos estamos de acordo, pero hai que velar polo seu cumprimento, non? As ferramentas existen, pero, evidentemente, hai que aplicalas. Bueno, estou de acordo con todo. Sí, engadiría tres cousas un pouco máis xenéricas, non? Porque hai un aspecto que mencionades ti e tamén falaba Encarna, que é o tema da xestión. Concordo co que dicides. Ahora, tamén penso que a xestión sin ter unha dirección non é o apropiado, porque mover papeles é o que se estivo facendo todos estes anos, non? Realmente o que se necesita é unha nova gobernanza. É dicir, nós, bueno, está aquí Roberto, exiximos o noso dereito a estar, por exemplo, na Comisión Asesora de Casco Histórico. Porque se pode estar un representante de un partido político, que xa vos podo decir que calquera deles maiormente saben menos de historia que a min, da cidade, nós tamén podemos estar. E se é necesario, eliximos a un técnico, se é que ten que ser unha persoa experta, non? Pero tense que escoitar o que dice a xente que vive nestas ruas. Non pode ser que cando unha asociación, isto é un caso real, pide un permiso para pintar un banco e que teña cores, ou pida un permiso para poñer nunha praza unha desas librerías pequeniñas que hai en todas partes, en todas as aldeas, hai deses caixiñas con 4 libros que a xente deixa, vale.
Pois aquí non pode ser, porque hai que facer un proxecto, bla, bla, bla. Entón, iso que non pode ser. Porque iso como hai unha parte da expropiación do turismo que tamén é a que fai a propia administración. Vale? O sea, poño outro exemplo máis próximo. Eu vivo nun edificio do ano 67 que ten a fachada pintada. Queremos illar e modernizar a fachada. Entón, patrimonio dinos que non podemos poñer esas planchas metálicas de cores que están agora por todas partes. Vale? Entón, temos que poñer un corcho branco e pintar. Vale? Vale. Pero resulta que agora o Concello vaime facer a beira rúa de asfalto, que é menos patrimonial que o corcho branco, que leva un cantos anos máis. Non? Entón, iso é unha forma de desapegarnos totalmente do noso, que a mí tanto me ten xa o asfalto. Sabes, e cando vexa un con un spray pintando no asfalto que vai ser o primeiro que vai pasar, pois vai me dar igual. Non? Entón, ten que haber espacios nos que se escoite e ten que haber espacios específicos para a veciñanza. Porque a mí non me parece de recibo, digamos, que eu teña que estar nunha reunión no que está o presidente do comercio do Casco Vello ou da hostelería e ter que pelexar con eles. Non. É que non é a mesma calidade de implicación na zona. Ou non estamos falando do mesmo. Non? Entón, ten que haber espazos de todo, no que estemos todos, porque é importante que todos escoitemos o que temos que dicirnos, non? Pero tamén é moi importante que haxa espacios específicos máis como de representación política, é dicir, bueno, pois as asociacións veciñais ou veciños elixidos, o sea, a ver, é que isto está todo é moi antigo, o sea, todo este tema da xestión é antigo. E traballamos con marcos legais, normas, non sei que, prehistóricas. E o mundo xa non se move así. Todo este lío aplícase especialmente o que ten que ver con usos da cidade, servizos. É dicir, por exemplo, gastamos un montón de diñeiro en recollida de lixo. De feito, neste barrio recollese o lixo 2 veces cada día. Vale? Unha primeira hora, outra última hora. Vale? Por todo este tinglado turístico e tal. Vale. E iso onde se decide? Porque iso pagámoslo todos, Eu vivo, supostamente, nunha rúa de primeira categoría onde deberían recollerse o lixo todos os días, pero certo que non. Cando hai vacacións e tal, bueno, pois os recursos son os que son. E se veñen aquí non van a Conxo. Non? Pois iso hai que xestionarlo de outra maneira, non? E despois xa nun plano menos etéreo, aunque creo que isto da gobernanza é a pedra de todo este asunto, é que é necesario diseñar participativamente un plan global e transversal de recuperación, de rescate da cidade. Pero en todos os aspectos, é que non podemos, temos que pensar en atraer poboación moza. Somos unha cidade de vellos, pero non estamos preparados para a xente maior. Entón, temos 30.000 estudantes aquí que, para empezar, é que xa nin estudan aquí porque non somos quen de darlles pisos. Entón, é que eso a mí pareceme dramático, que o estudantado universitario se teña que ir a vivir a Milladoiro pareceme dramático. Pero aquí, polo visto, non pasa nada. Entón, é recuperar o discurso, é recuperar... Nos dicimos sempre, eu penso que se ti lle dis a alguén, se ves a vivir a zona do plan especial, esta zona San Pedro, podes estudiar, os teus fillos e fillas poden estudiar no colexio da cidade que queiras. E verás como ven xente. O sea, é que hai que ter un plan que é o que non temos, nin recuperación da cidade, nin discurso máis alá de este tema do camiño, cando en realidade o que toda a humanidade premiou é a cidade que foi Universidade Capital de Galicia, que é a cidade do barroco. Allí non había ni peregrinos, ni leches de mal. Non? Fomos nós os que fixemos esta cidade, non? Pero que é un discurso perdido, como vendía encarna, por todo este tema da Iglesia, non? É fundamental implicar outras administracións en todo isto.
por que se lle dou a Santiago de Compostela o Premio de Boas Prácticas da UNESCO. E se mal non me lembro, ainda que hora era, porque a rehabilitación da cidade foi para que a xente vivira nas súas casas. E ademais se fixo na medida do posible sin sacar a xente das súas casas. Lembrome que esas dúas frases son a parte máis importante de por que a UNESCO reconheceu Santiago como modelo mundial de rehabilitación, pola habitación e a maneira de abordar o tema da habitación. Entonces, me parece que eso é o tema fulcral e que na rehabilitación hubo un tema que se esqueceu ou que se tratou en segundo lugar, e o digo ademais, que agora debe de ser primordial, que é o espazo público. Porque o espazo público é un ben moi escaso, que en Santiago, ademais, está moi abandonado e moi mercantilizado. E vou a decirlo con todas as palabras, hai que meterlle dente a unha parte de hostelería, se acabou. Hai que meterlle dente a unha parte de hostelería, a unha parte. Non pode, o sea, que é iso de que ás 9 da mañá non poden recoller as mercadorías? Que é iso que o vídeo hai que retiralo ás 12 e a 1? Que é iso? Non. E ademais, eso claro xa non é competencia municipal, por eso coincido en que hai que implicar a todas as administracións, ten que ter traballo digno, en boas condicións, cumplindo todas as normativas legales laborais, con horarios, salarios, convenios. Como é que Santiago, producindo 2 centros de hostelería do que salen miles e miles de rapaces e rapazas, emigran? Que pasa? Que toda a xente quere emigrar ou será que as condicións laborais e salariais impídenlle, entre outras cousas, poder traballar si queren, logo os que queiran marchar que se marche, pero si queren traballar aquí? Porque se me esqueceu antes, o discurso da cidade non só está elaborando a catedral, tamén o está elaborando unha parte da hostelería. E iso é gravísimo, gravísimo. E como coincido con vos os dous en a maioría das cousas que dixechedes, dixen o aspecto residencial, o aspecto do espacio público, que eu creo que é fundamental e prioritario. A xente de Santiago temos que sentirnos identificados con nosos espacios públicos. E ademais no relato poñernos en valor. Porque Santiago neste momento supera a rede europea de espacios verdes. O supera con moito. E é un ben dos mellores que temos. E hai que poñelo en valor. Poñelo en valor como calidade de vida para nós, para a cidadanía e tamén para a xente que nos visita, que saiba que aí, porque a nós cando viaxamos tamén eso nos gusta velo. E ese é o tipo de xente tamén. E logo, hai un tema que non entendo. Si, efectivamente, o casco histórico ten que ser peonil, ten que ser peonil. Eu traía aquí unha frase, agora non sei enseñala, a peonalización de Mazarelo será visible en novembro. Do ano pasado. Do ano pasado. Pois esas cousas hai que facelas. Hai que facelas. Cando se fixo anterior vos direi que hubo manifestacións e manifestacións e máis. Salimos varias personalidades daquela, porque éramos electos, con orellas de burro e todo, bueno, pero eso forma parte da batalla política, eso forma parte, e o que tú tens que facer as cousas para o ben do conxunto da cidadanía. Entonces, eu creo que algo que en Santiago neste momento é increíble é que o estudantado, que é un sinal de identidade da cidade con máis de 500 anos, sexa expulsado. E non se movilice, porque eu se recordo a loita polos pisos en Compostela nos anos 80, e agora se mobilizan por outras cousas que non quero falar delas, pero que se mobilicen tamén porque teñen dereito a vivir a cidade e na cidade. E aproveito para darlle os parabéns á Universidade polo que fixo Medicina. Me parece unha moi boa solución, que o Gallá fixera en máis lugares, porque o que se rehabilita hai que usalo, e o que non está usado se perde, é dicir, desaparece e ademais entra en ruína. Só o que está usado é bo como patrimonio, só o que está usado. E para eso, evidentemente, a normativa que se fixo nos anos 90 hai que modificala, porque técnicamente hoxe as solucións son, vamos, desde o ano 90 hasta aquí, as solucións foron unha revolución. E iso hai que contemplarlo tamén no aspecto da cidade histórica e no seu ben patrimonial. E eu non entendo por que nos encheron a cidade de volardos que se chaman Smart City e non se usan cando o único que hai detrás deso é un programa informático. Pero non me digades que os servicios municipales non teñen un programa informático para poñer iso en marcha. Que pasa? Que o negocio era poñer os volardos para a empresa que os fabricaba? E ainda por riba presentan a concursos para que lle den premios. Home, por favor.
Eu creo que hai cousas que como cidadanía temos que exixir. E estou falando de cousas ordinarias, de comer, xa sei, pero, bueno, a mí me gusta moito iso. E, por último, eu tamén son das que penso que hai que facer un novo modelo donde a participación é fundamental. Porque en Santiago só vai existir aquilo que a cidadanía asuma. O que a cidadanía non asume, desaparece. E entón, hai que aí elaborar un novo proxecto, un novo discurso, donde analicemos todo isto e tamén analizamos algo que nos vai a chegar enseguida, que os fins de semana co AVE. Os fins de semana co AVE. Porque xa está en Córdoba e está en Sevilla e aquí tamén nos vai a pasar, non vos pensedes, porque claro, veñen aquí a respirar. Eu este ano no verão foi a primeira vez que escoitei a xente dicir que mercaran unha casa non era aquí, era nunha zona de costa, polo cambio climático, porque aquí chove. Entonces, nos vai a chegar todo eso. E, bueno, hai que facerlle frente, e iso implica un novo discurso que, ademais, eu creo que Santiago ten que facer como capital de Galiza. Xa non é un discurso só para ela, é un discurso... A xente de Santiago que está no Concello, a corporación, ten que asumir tamén que somos capital de Galiza. E iso non é só unha declaración que se fixa no Parlamento por unanimidade. É unha responsabilidade que hai que executar, que hai que actuar. E logo, por último, hai outra cousa que a mí me parece moi importante, que son as dotacións. Estamos no ano 2021 e o casco histórico ten que ter dotacións para xente nova, para persoas maiores, é dicir, o casco histórico no seu ámbito, non me estou referindo todo o perímetro murado, hai que mirar esas dotacións, onde se colocan, e desde logo que hai edificios para mercalos. O Concello ten que aumentar o seu patrimonio, e volvo a referirme ao diñeiro do consorcio, ou o diñeiro que está neste momento investido na catedral. Evidentemente, o Concello ten que ter como objetivo aumentar o seu patrimonio para poñelo ao servicio da cidadanía. E se pode facer, porque cando se venden parcelas, esas parcelas, os recursos, antes había unha lei, non me atrevo a decilo se sigue en vigor, porque claro, xa pasou un tempo, esas parcelas cando se vendían ou se sacaban a concurso, tiñan que ir ou para mellorar as condicións de vivenda do Concello ou para mellorar o seu patrimonio, e as dotacións forman parte dele. E iso estaba na lei. Non sei se sigue estando, porque xa non sei, pero é así, non? Por lo tanto, isto é o que hai tamén que facer, e no campo histórico pois hai que facelo sobre o que está construído. E coincido completamente contigo, Iago, que mentras haxa vivenda vacías non se pode ocupar máis territorio. O territorio non se pode ocupar mentras hai vivendas vacías. Bueno, eu, a medida que iban falando todas as persoas que me precederon, fun tomando notas e creo que cheguei a 5 puntos que podo intentar presentar aquí como unha forma de aportar solucións, ¿no? Eu creo que son 5 puntos que podrían ser máis ou algún menos, pero bueno, aí van. O primeiro punto, para mí, fundamental, ter claro que no turismo non importa a cantidade, sino a calidade, ¿no? Parece mentira que pasaran tantos anos e sigamos falando de conseguir o peregrino 140.000, o peregrino 150.000, o turista 1 millón, o turista 2 millóns. A min isto lembrame a época de Paco Martínez Soria, ¿no? Sinceramente. É así, e os políticos deberían abandonar este discurso rapidamente, ¿no? Xa estamos fartos de contar turistas, isto non funciona así. O turismo hoxe en día non se mide polo número de turistas, mídese por outras cousas, ¿no? É dicir, non ten sentido, carece de lógica ter discursos de hai 30 ou 40 anos. Por lo tanto, calidade e non cantidade, ¿no? E todos o sabemos, en turismo o que interesa é ofrecer servizos de calidade, non interesa a masificación. A pandemia, decíanos, na época da pandemia, no máis gordo da pandemia, parece que o tiñamos claro, agora xa empezamos a telo máis oscuro, ¿no? Calidade e non cantidade. Número 2, o primeiro, os composteláns, ¿no? Aí un pouco estou co que decía Encarna, ¿no? Composteláns e os estudantes, porque efectivamente ese relato hai que darlle a volta, xa está ben de tanto botafumeiro, ¿no? É dicir, está moi ben o botafumeiro, pero aquí hai estudantes e esta cidade fíxose con estudantes, é unha cidade universitaria e sanitaria, etc., ¿no? Por lo tanto, tomémonos en serio eso de que os estudantes volvan ao centro da cidade, ¿no? Pensemos a mellor en residencias, pensemos en, non sei, tomémoslo como un asunto de Estado, digamos, para a cidade, ¿no? Logo, o primeiro, os residentes, e non tanto os turistas, porque a veces vemos un doble raseiro. O turista se lle permite todo, permíteselle que veña cantando, que veña berrando, que aparque en calquera sitio, tal, e a xente de aquí todos son problemas, ¿no? Para ese book crossing que decía Mercedes, ou para calquera historia que aún se lle ocurre para mellorar e para conectarse a xente, pois resulta que non se pode facer nada pola rigidez dunha legislación inoperante. Cantos anos nos tuveron aquí
sin internet no casco histórico, dicindo que non se podía poñer internet porque incumplía a normativa, porque non era estético. Agora estáse poñendo e están poñendo por fora, é dicir, cantos anos se tiraron ao lixo aquí, e eu que vivo moi cerca da famosa Améndoa, non teño internet en casa, é dicir, eu vivo a menos de 1 kilómetro daqui e teño unha conexión de menos de 1 mega de subida e menos de 1 mega de baixada. Vos pensades que no século XXI, en 2021, unha persona que necesite as novas tecnoloxías que somos todos, porque todos as necesitamos para traballar e para lecer e para facer xestións, que podemos seguir así. Cando nos conectamos 2 personas na casa, un delas ten que marchar porque senón a rede non vai. Isto pode permitirse no 2021. Logo, claro, queremos que a xente non marche do casco histórico, pero vamos a ver, para quen estamos facendo política aquí, non? Dicir, se queremos que se fixe xente e residentes no casco histórico, hoxe en día internet non é un capricho, non é unha butade, é unha necesidade, non? Unha necesidade. Por eso, esa concepción estática do patrimonio, que tamén comentaba Iago, non? Eu penso que esa concepción estática do patrimonio e encarna non vale para nada, porque o patrimonio ou está vivo ou non ten sin ningún sentido, non? Para eso xa temos un decorado. A perda de espazos simbólicos que decíamos antes, a Rúa do Franco xa non é dos composteláns, non? O compostelán socializa máis na Praza Roxa, percibe máis como a súa Praza Roxa que a Rúa do Franco. Eso é bastante gordo, non? É bastante gordo, non? Deberíamos pensar neso. Outro tema máis, os composteláns, a mobilidade dos composteláns. Temos uns autobuses enormes, temos unhas beirarrúas pequenísimas, hai unha inseguridade gravísima, hai atropelos cada 2x3, non sei, habrá que facer algo, non? Terceiro punto, incrementar a seguridade, e aí xa enlazo co que decía, non? Unha cidade para os peóns, para a xente daqui. O modelo de mobilidade, desde o meu humilde punto de vista, necesita unha volta completa, de 180 ou de 360 graus, non? Creo que habría que tomarlo en serio. Cando Xerardo Estévez limitou a mobilidade no eixo virse da cerca, Senra, tal, todo o mundo se lle botou en riba, non? Pero tiraron para adiante, non? Paternalizouse o casco histórico que decía Encarna, non? Hai que ter valentía política e coraxe político de tomar unha decisión e ir a por eso, porque senón, Santiago, comparado con outras cidades do Estado, está moi atrás nesto, está moi poñedemos na Praza de Galicia, no centro da Praza de Galicia, é verdadeiramente penoso o que se observa desde aí. Asfalto por todas partes, autobuses enormes que contaminan un montón, é bastante, autobuses que invaden as beirarrúas cando xiran, autobuses nos que un non pode ir porque se queima do calor que fai, porque non se respira. Bueno, eu estou sendo moi duro, pero é que é verdade, creo que son cosas que hai que decir. Cuarto punto, inspección, sancións, limitacións, vai un pouco relacionado co anterior, non? Non pode facer, a xente non pode facer o que lle dá a gana, non? Se os peregrinos non respetan as normas ou os turistas non respetan as normas, alguén terá que, non sei, eu non digo represión, non estou dicindo eso, pero digo, non sexamos tan duros cos de aquí e sexamos duros con outros comportamentos que son intolerables, non? E logo, o tema da taxa turística, completamente de acordo, é dicir, non hai debate aí, non? É unha cosa que está xa absolutamente generalizada en toda Europa, en calquera cidade, e xa o feito de que aquí alguén este debatindo isto, xa é que é algo anacrónico, non? É dicir, pensar que alguén pode deixar de vir a Santiago por pagar €1 por día e persoa é absurdo, non? É absurdo, porque además todo o mundo o comprende, é dicir, a cantidad de lixo que se xenera é maior, o alumbrado que se xenera é maior, todo hai que xestionalo con máis xente, e para eso hai que financiarse de algún xeito, non? Isto non é unha medida contra ninguén, ao contrario, é unha medida a favor da xente e a favor da cidade, non? Entón, son un pouco así as miñas reflexións, tamén un pouco como cidadán canso, non? Realmente, eu empezo a darme conta de que vivir aquí na zona bella e no entorno da Améndoa ten un coste persoal forte, porque é moi incómodo, empeza a ser moi incómodo. Entón, claro, a medida que un vai cumprindo anos tamén se fai máis cómodo, o mellor, pero claro, vivir sen internet, vivir nunha rúa onde non tes comodidades, onde hai obras a todas horas, en donde non podes facer nada, logo os pisos, o que decía Iago, na zona bella, obviamente, a habitabilidade está condicionada, non son tan luminosos, non son tal, pero claro, a electricidade está polas nubes, non podemos ter gas, é un problemón. Entonces, claro, que vai pasar? Que a xente se vai a marchar, e cando se marcha a xente, quedará o decorado, e despois acabouse. A mí, aliás, como concordo con todo dito prácticamente, pois, de todas maneiras, eu penso que nos falta unha cousa, que hai que parar o turismo.
É dicir, estamos falando da situación interior e non da situación exterior. E aquí é onde está o problema, porque ademais o discurso que se está impondo agora é o turismo é imparável. Entón, eu que xa desde este momento me ofrezo, porque en 5 minutos non se poden sustanciar as cousas, digámoslo con claridade. Entón, eu ofrézome, e o noso grupo, pois, a sentarnos con quen sexa e traballar neste sentido, porque, non, é dicir, máis alá de si sudas reflexións mínimas, pouco se pode facer. O que se está impondo agora é que o turismo é imparável. E onde nos está levando esta situación é o enfrentamento civil. Eu vivo no Toural. No Toural. Enfrentamento civil. Que significa enfrentamento civil? Que como non hai formas de parar nada, tú tes que enfrentarte. E enfrentarte socialmente. E ollo, advirto, sen pudor, as persoas que non viven na zona histórica, ou, por exemplo, que non viven en San Pedro, que ás veces hai unhas visións sobre esa, no, por exemplo, eu discutiría circulacións, por exemplo, aí, claramente, porque se ten unha visión de que ali viven uns, cada vez menos, non quero entrar agora nuns debates que poden ser duros, pero se queredes falamos mesmo da mobilidade en bicicleta, por exemplo, que ten moito que ver con visións externas, a realidade da xente que vive ali todos os días. Cargas, descargas, etc. Porque hai unha visión un pouco anxelical, romántica, etc., que despois non se compadece coas realidades. Como tampouco se compadece coas realidades, e estou falando agora como cidadán, certamente tantas medidas restrictivas para a xente que vive ali e tantas medidas favorecedoras dese turismo. Porque aquí a questão é o turismo que recebe Santiago é un turismo que en boa medida, discreparía de algunha das, digamos, das cuantidades dadas, considera que é propietaria ela da cidade, non as persoas de aquí. Eu preguntei e continuo preguntando aos responsáveis políticos de quen é a cidade, quen manda na cidade. Esta é a questão, chave, e sobre ela debe facerse pivotar toda a política que se queira facer. Hai que parar, por iso falei dos discursos, do tipo de discurso monocolor e de monocultivo de Santiago, Camiño, etc. Isto hai que paralo en termos internacionais. A xente que ven, hai que dicerlle que modelo de cidade queremos. E hai que avisala no Pino, hai que avisala en Padrón, hai que dicerlle isto é o que nós queremos e non o tipo de relacionamento que tú nos estás impondo. Non? Estamos nunha situación de moicania na zona da Améndoa porque non hai xente. E a xente é de moita idade. E o resto da cidade debe pensar como pode axudar, non xa digo a esa xente, mas ao conxunto dese patrimonio. E hai moito que reflectir tamén en termos cidadáns, en concreto, sobre ese asunto. Hai que, en miña opinión, tentar alcanzar consensos sociais. Necesitamos consensos. Mesmo tamén co hostelería, mesmo tamén con alimentación, con eses sectores que se podan sumar a uns mínimos denominadores que podan dicer, bon, até aquí e a partir de aquí podemos sobrar. ¿No? Hai que procurar colocar o debate da intersección, é dicir, que tipo de turismo queremos? Aquel que expulsa a xente, aquel que convive, esta é unha das cuestións centrais. En Santiago, por exemplo, para a xente de Santiago, a Alameda é un lugar fundamental, é dicir, querido, segundo os nosos índices, a Rúa do Franco, efectivamente, está e hai moitas máis cousas. E convén, entón, políticamente, crear dunha vez un observatorio, mas un observatorio non do turismo, un observatorio da comunidade local, desde a comunidade local, e que pense desde a comunidade local que facer e que medidas debe tomar, porque as cidades se construíron para as persoas, non para as persoas que se habitan, non para quen as visita. Non? E pareceme que estes son asuntos centrais. É posible parar isto? Sí, é posible paralo. Pode, hoxe, pararse. Hai atisbos de enfrentamento civil? Sí, o tratamento do estudantado é un deles. Ou cando un vai un debate, e acabo xa, en que Miguel e eu temos comentado persoas que nos teñen ameazado por opinar o que opinamos. Físicamente, cando falo de enfrentamento civil, falo nestes termos. O ir a un debate no Ensanche hai un par de anos, cando nos comezamos con estas cousas, e alguén, energúmenamente, levantarse e decir
propietarios de pisos, este sempre foi a cidade do apóstol, nunca foi a cidade da universidade, aquí hai que vivir do turismo, etc. Sí, esta é a realidade, porque aquí estamos un sector moi determinado da cidade, moi determinado. E hai que actuar, e isto, como estamos nun encontro organizado por unha organización política, hai que actuar dunha vez, con valentía e políticamente, e cando se ten o poder, exercerlo.